Sí, moi bons días. María de Vigo estivemos ao longo dos días pasados falando con numerosas traballadoras e traballadores do Hospital do Meixoeiro. Moitos deles están con positivos de COVID en aillamento das súas casas, moitos deles aínda teñen as segundas PCRs pendentes e, dende logo, María de Vigo queremos denunciar a profunda demagoxia do Goberno da Xunta de Galicia, do seu presidente, plantexando a necesidade de estender as mascarillas FFP2, unha mascarilla moito máis cara e unha mascarilla que ningún organismo público sanitario está considerando como necesaria para o conxunto da población. Sí que é certo, para determinados segmentos profesionais nos estamos completamente de acordo, empezando polos traballadores públicos, que se empregue este tipo de mascarillas, pero en todo caso nos parece absolutamente mezquino estar plantexando isto como unha estrategia de confrontación co goberno central cando temos constancia por estes traballadores e traballadoras, moitos deles contaxiados, que calqueira solicitude deste tipo de mascarilla era sempre con todo tipo de trabas, obrigábase a que os traballadores asinaran con DNI e con nome cada vez que se recollía unha mascarilla deste tipo e absolutamente limitadas e absolutamente racionadas como se tratara dun ben escaso. Dende logo é unha demagoxia absoluta pedilo para o conxunto da poboación cando a Xunta de Galicia na nosa área sanitaria de Vigo e no Hospital Meixoeiro nunha situación extrema e descontrolada de contaxios pois que se este plantexando con estes termos. Dende logo, a situación no Meixoeiro está absolutamente descontrolada, os traballadores siguen contaxiándose de maneira secuencial, se está vacinando a persoas que aínda teñen pendente ter a confirmación do PCR, especialmente no sector da enfermería e celadores cada vez hai máis contaxios, non hai ningún tipo de explicación por parte de prevención, non hai ningún tipo de explicación por parte da xerencia hospitalaria. Se habilitou a todo correr unha planta, se limparon as habitacións, se habilitaron camas, permanece pechada polo menos a día de hoxe. Moitos traballadores, o único que están hallados nas súas casas, o único contacto que teñen é a chamada do seu centro de saúde. Está funcionando, eso sí, o contacto de atención primaria, pero non existe ningún tipo de información por parte do centro hospitalario. É unha auténtica situación descontrolada o que está pasando no Meixoeiro de Vigo. Entendemos, ademais, que se non se dan explicacións e aos traballadores e os seus representantes sindicais tampouco, e que se quere esconder unha realidade que é unha auténtica falla de previsión e un auténtico descontrol sobre un dos centros hospitalarios de referencia dentro da área sanitaria. Dende logo, nós imos a seguir exixindo que se vele polos dereitos das traballadoras do Meixoeiro. Xa se cometeron moitos erros na anterior oleada, entre outras cousas porque a residencia de maiores anexa ou cercana ao recinto hospitalario, sen ningún tipo de prevención, se trasladaban as persoas maiores contagiadas dende a residencia da titularidade autonómica ao recinto hospitalario, e agora se volve a multiplicar esta neglixencia absoluta da xestión do recinto hospitalario, que, como digo, hai un rosario de neglixencias, dende non avisar a ambulancias de traslados de pacientes COVID e, polo tanto, aparecer os condutores das ambulancias sin os EPIs adecuados, toda unha serie de falla de procedimento, do propio procedimento que habilitou o Sergas para evitar este tipo de brotes, e creemos que sería un bo momento para que a Xunta de Galicia deixara de facer demagoxia barata con respecto ás mascarillas e cumplira o que os seus protocolos sanitarios teñen habilitado para os centros hospitalarios, e un centro hospitalario tan importante como o do Meixoeiro agora nesta pandemia.